Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As cooperativas vitivinícolas Martín Kodax e Paco Elola xunto ás agrarias Orsal e Ortumia están a promover unha serie de conferencias dirixidas aos produtores para resolver algunhas dúbidas que se lles presentan no seu traballo diario en campo. A última delas, celebrada hai uns días no auditorio de Ribadumia, versou sobre as tarefas de abonado, labores que se deben realizar nestas datas. A día de hoxe fanse as cousas por tradición, pero realmente hai que intentar ser un poquinho máis profesionales e adaptarse ás necesidades realmente de cada unha das parcelas. Entonces, estas son unhas xornadas prácticas que eu penso que a xente lle veñe moi ben, sobre todo por determinadas labores que hai que facer nesta época que estamos, como suele ser o abonado, pois hai que facer unha gestión do suelo, para incorporar os abonos, que tipo de abonos temos que aplicar. Hai abonos que realmente estamos aportando abonos que ao mellor non son necesarios, estamos abonando en excesivamente un suelo, dependendo das necesidades que ten cada unha das plantas. Entón é un pouquiño eso, que é realmente saber as necesidades que teñen as determinadas plantas para aportarlle o que realmente van a consumir e que este o suelo máis ou menos equilibrado. O primeiro que se debe ter en conta antes de abonar unha parcela é coñecer o estado do solo. Para iso, ao final da campaña deben recollerse mostras de terra en diferentes puntos da parcela coa fin de obter unha materia de estudo o máis representativa posible da finca. Tras enviálas a analizar, coñeceremos se hai materias das que adoece ese solo que existen en exceso ou se manteñen en niveis aceptables. Normalmente a época de facer análisis de suelos suele ser entre finales de diciembre hasta finales de febreiro, principios de marzo. A día de hoxe ainda hai xente que está quitando analíticas de suelo por tema de que choveu moito durante o inverno ou non puido entrar nas parcelas por calquer outro motivo, entonces ainda se están facendo a día de hoxe. Pero, bueno, un pouquiño a situación é, a recomendación é facer un análisis de suelo, se non hai cousas raras, cada 3-4 anos. E despois facer un aporte de abono de mantemento en función da analítica última que se fixera. Polo xeral nos Salnés os solos están bastante enriquecidos, polo que o habitual é limitarse a realizar aportes de mantemento. Todo dependerá do cultivo que vayamos xestionar.
Aquí os suelos en general na zona do Salnés están bastante enriquecidos, porque xa sempre ou son terrenos de viña que realmente sempre se lle aporta un mantemento anual, ou son terrenos de horta e estánse realmente, hai que abonalos casi todos os anos, porque realmente hai consumo de reservas con determinadas plantas, entonces o normal é facer un aporte de mantemento. Despois hai parcelas determinadas que ao mellor están que estaban antes, por exemplo, a invernadeiros e agora, por exemplo, pasan a viñedo, entonces están demasiado abonadas xa, por exemplo, para viñedo, entonces en determinados componentes. Entonces hai que, en función da planta que se vai ou do cultivo que se vai a poñer, pois hai que intentar abonar coas súas necesidades do que che pida a planta realmente. Entonces, pero en general, os suelos aquí suelen estar bastante abonados. Como realizar estes abonados de mantemento aqueles anos nos que non temos que facer análises de solo é unha das preguntas máis frecuentes que os produtores plantean neste tipo de xornadas. A resposta, observar o comportamento da planta durante a campaña e consultar aos técnicos de campo. Se non temos analítica, eu póñome na piel do propio agricultor. Pregunto un poquinho como foi a campaña anterior, se realmente viron carencias, se non viron carencias, se realmente o suelo, a vegetación do suelo neste caso, era máis vigorosa ou menos vigorosa, máis intensa de color verde e menos intensa de color verde. Entonces, en función do que el me vai dicindo, se eu non fun a unha parcela determinada, pois vas quitando máis información para ir facer a recomendación máis adaptada a cada unha das parcelas. Se observamos, por exemplo, ese crecemento vigoroso das ervas na cuberta vexetal e nas cepas, é indicativo de que o solo está ben nutrido, polo que se aconsellará ou non abonar na seguinte campaña ou facer un aporte básico. Se ves moito vigor nas plantas, eu que lle recomendo é, por exemplo, unha campaña ou non abonar. E po ano que ven, pois, repetimos un abono de mantemento ou facemos unha analítica. Se vemos algo pobriño, pois intentamos, en vez de dar unha dosis de mantemento, pois dar unha dosis un pouquiño máis alta para realmente que collan máis chispa, máis vigor as plantas. E despois fortaleceríamos eso en caso de que non chegara, se non temos analíticas, podemos fortalecer con abonos foliares ou con fertirrigación. Se temos sistema de riego, podemos aportar abonos ricos en determinados componentes, sea nitrógeno, fósforo, potasio, magnesio, calcio, a través do riego ou a través con pulverizacións foliares. Antes de realizar os aportes, é aconsellable preparar o terreo removendo a capa superficial do solo para descompactalo e que penetren mellor as achegas que realicemos. Os abonados deberán executarse tamén seguindo un calendario. Unha vez que arranca a campaña, o suelo normalmente non hai movimento de savia no que as plantas, porque normalmente veñen dun ciclo de inverno, dun ciclo de pouco movimento. Entonces, agora, cando veñen as temperaturas un pouquiño máis altas, as máximas sobre todo, e agora a haber máis horas de luz, a planta empeza a facer a fotosíntesis e realmente empezan a haber crecimientos, como é o tema da primavera. Entonces, un pouquiño en función deso, pois nos podemos aportar encalados se fixera falta. Os encalados, como normalmente necesitan máis tempo para incorporarse ao suelo, recoméndanse facer máis ou menos entre noviembre e diciembre, e incluso xaneiro. Bueno, a día de hoxe, como en función das analíticas, ainda hai clientes que realmente están facendo os encalados agora, pero bueno, pensando un pouquiño, sobre todo xa, parte nesta campaña, pero parte tamén na campaña que ven. Despois as materias orgánicas, pois tamén serían un aporte en inverno, tamén entre xaneiro, febreiro, incluso agora marzo, estánse incorporando parte de materias orgánicas, e despois os minerais, os abonos minerais, sea compostos ou simples, pois aportaríanse a principios de cando realmente a planta empeza a brotar. Sea máis ou menos, normalmente a planta arranca con reservas da campaña anterior, entonces nós o que temos que darlle un aporte mínimo para cubrir as necesidades para esta campaña, pero unha vez que arranca, nos aportámoslos para evitar que haxa lavados por unha primavera chuviosa ou así. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Hai 27 anos a Adegas Sanguero recollía a súa primeira colleita de albariño. Por aquel entón aínda non tiñan unha marca definida baixo a que comercializar as súas elaboracións. Chegaría 6 anos despois, no 1994. Bautizaron os seus viños co nome de Sanguero, nun intento de contaxiar as elaboracións da maxia que rodea a lenda deste personaxe e atraelas ao entorno no que medran parte dos seus viñedos. Hai unha lenda moi bonita que conta que Sanguero se quedou dormido 300 anos escoitando o canto dun ruiseñor ao lado dun arroyo de agua cristalina. E ademais, hai acerca da orixe da uva albariña e do viño albariño, hai dúas teorías. Unha teoría é máis científica, que dice que a uva albariña é unha uva autóctona da zona, pero hai outra teoría que dice que, e é unha teoría que nos compartimos e que apostamos por ela, que é que a uva albariña foi traída polos monxos de Cluny alá polo século XI ou XII, cando peregrinando a través do Camiño de Santiago se asantaron no mosteiro da Armenteira. Aí é cando surxe un pouco a lenda de Sanguero e nós compartimos esa historia, esa historia bonita. Co respaldo desta tradición vinícola e bo facer dos seus pais, Ramón Abal e o seu irmán mergulláronse nun proxecto de renovación tanto das instalacións como da marca Sanguero. Nova imaxe na que xa traballan nova páxina web e novos plans de expansión para captar novos consumidores, sobre todo no estranxeiro. Dentro dese proxecto de melloras tecnolóxicas, unha parte está enfocada a melloras técnicas, unha nova cuba, un novo equipo de frío, o control automático das temperaturas para controlar a fermentación alcohólica e malolática. E estamos ahora centrándonos moito no que é na imaxe do produto, non? É dicir, os mercados internacionales, os exportadores, importadores, distribuidores cada vez demandan máis valor añadido o que é a botella, non? A imaxe da etiqueta, a páxina web, por exemplo, tamén vamos a desarrollar unha nova páxina web con tenda online e estamos precisamente en esa fase, na fase de o marketing, de aplicar marketing e técnicas de promoción ao diseño de etiqueta. Nesta nova imaxe traballa un estudo de marketing de Barcelona que xa deseñou a etiqueta que identificará a colleita do 2014, a partir de maio e xuño, cando saia ao mercado. Un concepto rompedor que se inspira na lenda de Sanguero, o perfil dunha cabeza en forma de gaiola en referencia ao Rei Señor. O que buscamos en esa nova etiqueta é unha etiqueta que sexa totalmente diferente ao que hai ahora no mercado, non? Temos unha marca potente, que é a marca Sanguero, cunha historia moi bonita detrás, e iso os mercados internacionais o valoran, pero ahora nos falta unha etiqueta original, diferente e que diga, que exprese realmente o que hai dentro desa botella, non? É dicir, que alguén que vexa esa botella que seduzca ao cliente e que o cliente teña ese deseo, non, de probar albariño Sanguero e creo que a ver si conseguimos ese objetivo. Neste cambio de perfil poñen toda a súa confianza para despegar cara ao mercado internacional. Nestes intres teñen os seus principais nichos de comercialización en Galicia e Asturias, pero aspiran a medrar. O noso mercado principalmente é un mercado local aquí en Galicia e na comarca do Salnés e estamos moi ben posicionados na zona de Asturias. Estamos aumentando ventas en esa zona e despois vendemos en puntos de toda a xeografía española, pero non estamos en Madrid, Barcelona, Valencia, pero os nosos principales clientes están na zona norte, Asturias, Cantabria, algo en País Vasco, e estamos exportando, pero de momento estamos exportando a poucos países, solamente a Suiza e a Alemanha. O noso objetivo, a corto plazo, pasa por tratar de entrar en novos mercados estranxeiros, por exemplo, en Estados Unidos, que non temos todavía presencia, e estar en máis países europeos. Nestes intres, Sanguero produce alrededor de 75.000 litros de viño ao ano con uva recollida só en parcelas das súas propiedades, unhas 8 hectáreas de terreo distribuídas entre Meis, Ribadumia e Cambados. Albariño Sanguero é un viño albariño típico, fresco, con un toque de fruta, con acidez moi equilibrada, un viño aromático, un monovarietal típico, pero
A característica esencial precisamente esa, non? A acidez moi equilibrada, que fai que sea un viño pois fácil de beber, un viño para disfrutar. A última colleita resultou un 30% máis escasa que a do 2013 debido á climatoloxía e dificultades da campaña, pero aínda así cubriron produción. Foi unha colleita difícil polas condicións meteorolóxicas, iso é algo xa típico aquí en Rías Baixas, e, bueno, foi unha colleita que en torno a un 30% menos de produción respecto á colleita pasada do ano 2013, e, bueno, foi, en canto a calidade, pois, bueno, hubo complicacións porque hubo que esperar ata o final de todo para poder conseguir unha boa graduación da uva, pero, bueno, finalmente, pois, pudemos salvar a colleita, que era do que se trataba, e obter un viño, pois, creemos que bastante nunha liña, seguir a mesma liña dos últimos anos, non? Producindo viños de calidade e para non perder cuotas de mercado. Tras pechar o 2014 cun aumento de vendas e facturación, Sanguero prevé continuar nesta mesma senda e que a renovación da imaxe lles axude a seguir medrando este 2015. Cerramos o 2014 cun aumento en ventas, aumentamos a facturación e, bueno, as previsións para este 2015 son bastante halagüeñas. Esperemos que sigamos nesa liña de seguir vendendo máis e intentar que se venda mellor tamén, non? É dicir, porque, bueno, os precios están baixos, non? A crisis pois está afectando moito e é importante que se recuperen un pouco os precios para poder para que o negocio pois sea máis viable, non? Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. A próxima semana celebrarase en Santiago un seminario sobre o proxecto europeo WineTech Plus, que persegue desenvolver no sudoeste de Europa un sector vitivinícola competitivo mediante a introdución de avances tecnolóxicos. Liderado polo Instituto Galego da Calidade Alimentaria, no WineTech participan 9 rexións de España, Portugal e Francia. Na reta final do proxecto, expertos e membros do sector vinícola exporán a semana que ven os resultados obtidos a toda agora e realizarase unha reflexión sobre a situación actual do sector, prioridades e alternativas de futuro. 16 adegas da DO Rías Baixas participaron esta semana na feira ProWine en Alemanha, con expositores propios e outras 56 presentaron 99 marcas da denominación nun túnel do viño organizado no Salón. A participación destas empresas en ProWine foi posible grazas ao convenio que asinaron para promover as PEMES do sector vitivinícola, Consello Regulador e Cámara de Comercio de Vilagarcía. O Hostal dos Reis Católicos de Santiago acollerá este sábado o Campeonato Galego de Coctalaría, do que sairá o mellor coctaleiro galego do 2015. 18 concursantes se enfrontaránse na disputa do título, o único certame das súas características que se celebra en Galicia e do que sairán tamén os 2 barmen que representarán a nosa comunidade no Campeonato Nacional que terá lugar en outubro en Tenerife. Os 6 mellores que pasen a final disputarán tamén o trofeo ao mellor cóctel con aguardente de Galicia patrocinado polo Consello Regulador e de xeito paralelo ao certame celebrarase o Campeonato Galego de Flair Tending. Martín Kodax colaborará este ano no ciclo de cultura contemporánea Nexos que comeza este sábado na Cidade da Cultura de Santiago. As sesións nas que se tratarán temas como filosofía, poesía, arquitectura, arte, literatura ou gastronomía irán maridadas cos viños da cooperativa cambadesa, que poderán ser degustados polos asistentes a cada unha das citas deste ciclo. ¿Qué son cultivos sin?
Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo, a miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.